Despois da súa aprobación, un trámite que se levaba a cabo hai unhas semanas, o Plan Reitor de Usos e Xestión do Complexo dunar de Corrubedo e das lagoas de Carregal e Vixán inicia hoxe co prazo de exposición pública, o último dos chanzos antes da súa aprobación definitiva por parte do Consello da Xunta. Como ben sabedes, este plan de usos o que busca é conservar a riqueza xeolóxica e biolóxica do propio parque. Para iso establecese os usos regulados e a súa vez tamén potenciase, búscase promocionar a divulgación e a investigación e as actividades de investigación. A emenda a conservación, como ben di o señor delegado, pois é unha nova zonificación, o sea, as zonas estudiáronse ben con esos estudios previos e cada zona pois, adaptase á realidade do parque. Que a zona xeral, a zona de perimetral, a zona de núcleos rurales consolidados, e dá tamén unha nova seguridade xurídica a todos este novo plus. O alcalde Manuel Ruiz destacou a importancia deste documento, que regulará os usos públicos do parque e as medidas de xestión necesarias para compatibilizalo coa súa conservación. Hai tempo unha pequena polémica no sentido de que nós entendíamos que despois de 30 anos do parque, pois as medidas de conservación poñíamolas un pouco, digamos, en entredito o que foi o seu resultado favorable, non? Creo que o feito de presentar o PRUG o que dá esa oportunidade a todo o mundo de, entre todos, acertar verdadeiramente para o que queremos todos, que é que este parque sea un exemplo de conservación ambiental e, por outra parte, que sea para todos os seus habitantes un lugar onde se cree riqueza en torno a este parque, non? O documento someterase a exposición pública por un período de 15 días. Finalizado dito prazo e despois de analizar as aportacións recibidas e valorar tamén as posibles modificacións, o PRUS será remitido ao Consello Galego de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible para sometelo ao seu informe, previsiblemente no mes de abril. Este será o derradeiro paso antes da súa aprobación definitiva por parte do Consello da Xunta.